Ola, chámame Calenda, son nova aquí. Ola, eu son Laura. Por que estás aquí soa? Tampouco coñeces a ninguén? Sí, eu coñezo a todos. Mira, ali está Sofía, é a máis popular. Mira que guapa é, baila de maravilla. Que me dera a min poder bailar así. Aquel é José, é un gran deportista. É un crack xogando ao fútbol. Esa é Clara, unha gran artista. Ela non pinta, fai obras de arte. É super creativa, ten maxia nas mans. Eu, ao seu lado, só pinto gravatos. Esa Alexandra é super graciosa, ocurrente, simpatiquísima. Fai rir a toda a clase coas súas salidas. Como envidia o seu sentido do humor. Esa é María, a máis inteligente do colegio. Saca notazas en todas as materias. É un cocazo. Espera, e que me dice a ti? Eu non son ninguén, non destaco nada, non teño nada especial. Como que non? Que eu sepa, ti és única. Ou hai 7 repetidas como a ti? Non. Pois entón, eres exclusiva como unha obra maestra. Pois eu daría calquer cousa por ser como eles, se non ser eu. Estás segura? Si, eu. Seguro, segura. Mira que ás veces os desexos poden cumplir. Segurísima. Se pudesen cumprir os meus desexos, elegiría ser como eles. O desexo está concedido. Cando poñas os teus zapatos poderás vivir unas horas como a súa vida. En serio? Por cal empezo? Sempre teño que ser perfecta, non me podo permitir fallar, todos esperan de min o máximo. Vaya, non tiña nin idea de que se sentía así. Mira probarei os de outro. Porque os meus dibuxos nunca me parecen suficientemente bons. Non mola tanto como pensaba. Convertireime na máis inteligente. O único que sei facer é estudiar. Como me gustaría saber disfrutar da vida como os demais. Estar na súa pel non é o que eu pensaba. Probarei a ser máis gracioso. Ás veces fago o payaso para que ninguén sepa o que estou sentindo por dentro. E así tapo os meus problemas. Que diferente é velo desde fora. Millor serei deportista. Cando marco un gol son un heroe, pero cando fallo tengo que escoitar de todo. Ás veces xa non disfruto con tanta presión por gañar. Nos seus zapatos ves as cosas diferentes. E agora que pensas? Creo que estou moi afortunada de ser eu mesma. Clara, encantan os teus debuxos, non sei se está moi consistente. Sofía, encantoume o teu baile, foi maravilloso. Gustoume o teu gol. Pero sabes unha cousa? Eres igual de xenal cando perdes o partido. Non o esquezas. Alexandra, gústame o teu humor. E igual cando estás seria. Eres igual de maravillosa. Facemos un trato. Ti me axudas cos deberes e eu invítoche a casa a xogar. Contra a inversa e o suite non hai nada mellor